Comezamos con unha man, a que queirades. Ca outra facemos o mesmo. Xuntámolo. Axudámonos de palabras. Sábado, sábado. E rematamos con 2 golpes na mesa, o primeiro normal, as 2 mans xuntas, e o segundo arrastrado. Sábado, sábado, fiesta. Unha man está co palilleiro no aire e a outra vai a dar golpes na mesa. Farémolo 2 veces. Despois disto, temos que deixar o palilleiro na mesa dando un golpe. Facemos o mesmo ca outra man. E agora temos que tratar de ser o máis áxiles posible collendo o palilleiro despois de deixalo na mesa. Podemos utilizar palabras para axudarnos. Como pan. Como pan. Sábado, sábado, fiesta. Como pan. Como pan. Comezamos cunha man colocada na mesa e vamos a petarlle co puño. Despois de petarlle co puño, temos que volteala rápido e volver a darlle co puño. Despois, damos co puño na mesa. Logo, daremos unha palmada. E logo a man que dá a palmada escurre para volver de novo á mesa. Non hai terra de